O novo goberno de Ribeira terá 5 dedicacións exclusivas e 2 parciais que terán un custe para as arcas municipais de 245.295 euros, un aforro de 36.000 euros anuais. Este martes, o Salón de Plenos de Ribeira acolleu unha nova sesión urxente e extraordinaria na que se trataron os aspectos vencellados á organización do novo goberno municipal. Unha das cuestións prioritarias foi o reparto das dedicacións. Este executivo contará con 5 exclusivas e 2 parciais. O actual goberno aumenta de 11 a 13 concelleiros que van a ter, pois, como digo, responsabilidades de goberno e, polo tanto, vamos a pasar a decir tamén que nes van a ter dedicación exclusiva. Neste caso, as dedicacións exclusivas ao 100% pasan de 7 concelleiros a 5 e o que si hai pois son 2 dedicacións parciales. Polo tanto, en número global, si vai haber 7 concelleiros que teñan algún tipo de dedicación, pero o que si vai a minorar pois é o que é a cuantía económica, e vai a minorar neste caso en 36.225,14 como resultado pois de eliminar unha dedicación exclusiva completa que existía no anterior executivo e que non existe agora mesmo. É dicir, que pasamos dun total de 281.000 euros con 520 a 245.295. As dedicacións exclusivas corresponden á alcaldesa, ao primeiro tenente da alcaldesa Vicente Mariño, á segunda tenente da alcaldesa Herminia Pouso, á terceira tenente da alcaldesa Navarreiro e ao concelleiro de Deportes, Alex Vidal, mentres que as parciais serán para o concelleiro de Mar, Fernando Abraldes, e o concelleiro de Medio Ambiente e Iluminación Pública, Víctor Reiriz. As dedicacións exclusivas que se refiren á alcaldía, á Concellería de Economía e Facenda e á de Servicios Sociais quedan co mismo importe que o que había no anterior executivo. Despois temos unha dedicación exclusiva tamén para a Concellería Delegada de Cultura, Turismo e Igualdade de 40.450 euros, unha para o Delegado de Deportes, Innovación e Novas Tecnoloxías de 32.000 euros e as 2 parciais que serían cada unha pois a mitade dunha completa, estaríamos a falar pois de 18.112,57. Os concelleiros non adscritos, Juan Luis Furonés e Tania Redondo, posicionáronse en contra desta repartición das dedicacións. Semellaba que no Concello de Ribeira non todos os postos de concelleiros valían o mismo, senón que se pedían con diferente vara. Naquel momento se falaba de que existían concellerías de primeira categoría e de segundo. A primeira categoría, neste caso, referíase á señora Pouso e a segunda ao resto dos concelleiros. Pois ben, agora, que a nova proposta de goberno é verdade que hai un aforro, pero tamén hai que decir que as concellerías volvense de primeira, de segunda, de terceira, de cuarta e de quinta. Polo visto, seguimos avanzando, pero eu creo que desde o meu punto de vista cara atrás. Non vou entrar a discutir en cantidades, porque non é o meu estilo criticar os soldos nin o traballo de ninguén. Pero ben, hai que ser honestos. Mentre se anunciaba un aforro en algúns departamentos, hai incrementos noutros moi notables. E non só nas concellerías, senón tamén nos cargos de confianza, que curiosamente, como decía a señora San Pedro, sempre salen beneficiados os mismos. Lo que sí que es importante es que siempre vamos a aplicar la legalidad, lo primero. El régimen de administración local permite en un concello de nuestra población disfrutar de hasta 10 dedicaciones exclusivas. Y me sorprende muchísimo que áreas que son tan importantes como que han venido en repetidas ocasiones por parte del Grupo del Partido Popular, como ruegos y preguntas a este pleno, como la limpieza viaria, el agua, el saneamiento, la iluminación pública, etcétera, etcétera, la educación, que al final no requieran lo suficiente como para tener una dedicación exclusiva para ellas. Sí que es importante recordar que alguno de los concelleros que va a tener dedicación exclusiva, igual hay que recordar el horario, porque claro, en 2 sitios al mismo tiempo es muy difícil estar. Entonces, yo personalmente lo que pediría es que a las áreas que se les tienen que dedicar el tiempo se les dedique. O concelleiro socialista Francisco Suárez Puerta amosou tamén a súa sorpresa por esta distribución. Vou entrar tampouco con os meus compañeiros a falar de cantidades, me parece de moi mal gusto, me parece que facer enseñar cousas como estas que facían vostedes deixa claro a capacidade ou o discurso que ten cada un. A min o que me parece que as dedicacións hai nas que xustificar e que traballar e estar presente. Por exemplo, as miñas durante moito tempo se dixo que
como era posible que, levando o turismo, festexos ou novas tecnoloxías, tuveron a dedicación exclusiva. E resulta que ahora mesmo se reparten entre 3 concelleiros, pero eles 3 cobran de dedicación, unha parcial, o sea que tendo o único aumento, porque competencialmente nin litoral nin mar ten competencias municipais. Liña crítica que tamén seguiu o portavoz do BNG e exalcalde de Ribeira, Luís Pérez Barral. Tamén hai concelleiros e concelleiras que cobrarán asistencias a xuntas de goberno local ou xuntas de coordinación. Pois ben, se facemos as contas, ese cómputo total entre asistencias, órganos colexiados e tamén dedicacións exclusivas e parciais sae nun total de 351.000 euros ao ano que sairá este goberno. Sí, son alrededor de 10.000 euros menos do que supoñía o anterior goberno. Pero, máis alá deses cartos, a min gustaríame falar dunha cuestión que para min é importante, e non só para min como grupo, senón tamén para a propia veciñanza de Ribeira, que é a capacidade de xestión e tamén as dedicacións en tempo que se lle poden prestar ás áreas que quedan agora mesmo sen persoal. Deixarán servizos tan importantes como auga, saneamento, educación, xuventude, promoción económica, benestar animal ou limpeza viaria sen dedicacións. Os grupos de goberno PP e PPBI destacaron as cifras destas novas dedicacións e a súa importancia para o funcionamento do Concello. Las dedicaciones permitirán asumir plenamente la dirección y la ejecución, como no podía ser de otra manera, de las tareas municipales. Las propuestas de dedicaciones exclusivas podemos decir que se basan en la responsabilidad sobre unas áreas estratégicas del Gobierno municipal, servicios sociais, urbanismo, facenda, obras, medio ambiente, cultura o festejos, que precisan unha presencia diaria, especialmente una atención al público. Asimismo, se ha procurado que el número y las retribuciones de las dedicaciones exclusivas sean acordes con la realidad presupuestaria de nuestro concello. Las dedicaciones exclusivas responden a la voluntad de dotar al concello de un gobierno operativo, comprometido y que garantice unha atención eficaz a los vecinos. Este novo equipo supón, ademais, un importante rebaixa no custe das dedicacións. Repito, son máis concelleiros a traballar para os veciños e veciñas de Ribeira, incluso os que teñen dedicacións parciais, porque estou segura que se van a dedicar en corpo e alma ao benestar animal, ao medio rural, á promoción económica, á educación e á lingua. Por exemplo, estou convencida, porque xa traballei con eles e sei como facían, bastante mellor que vostede. E, ademais, cun menor custo. Seguimos as mesmas retribucións da liña que vostede aprobou no ano 23. E que vostede botase as mans á cabeza e ven aquí a montar un circo, que é o que se lle dá ben a vostede, cando estas dedicacións aprobounas vostede. Dedicacións que foron aprobadas cos votos favorables de PP, PPBI e de Redondo. Tamén se denou luz verde a outras cuestións como o nomeamento da Xunta de Goberno Local, a formación das comisións informativas, a mesa permanente de contratación e a representación dos órganos colexiados.